Coa chegada do verán, Galicia vístese de festa. As cidades, as vilas, os povos e as aldeas, todos teñen algo que celebrar. É tempo de reunirse coa familia e os amigos, xantar, cantar, beber e bailar, pero ademais as festividades veñen acompañadas de cada súa tradición. Unha liturxia que pon de manifesto a nosa identidade e particular maneira de celebrar. Unha das particularidades máis senlleiras da tradición galega é a música. O folclore galego está ben representado no crecente número de agrupacións e persoas que se interesan por manter vivo un dos compoñentes máis ricos e representativos da nosa identidade. Son de Seu é un dos grupos galegos máis relevantes dos últimos anos. Trátase da primeira orquesta folk de Europa. Un grupo de 53 músicos que poñen sobre o escenario instrumentos construídos en Galicia por artesáns, algúns dos cales pertencen á orquestra. Arpas, buzuquis, zanfonas, violíns, gaitas, pandeiretas, requintas, frautas, percusión e outros moitos, todos eles tradicionais. Unha combinación arriscada pero que ten acadado moi bons resultados. Na actualidade Son de Seu lidera o proxecto Enfo, no que se está a impulsar a creación de novas orquestras por toda Europa para consolidar unha rede estable de participación e intercambio. Son de Seu nace no ano 2001, no antigo Departamento de Música Tradicional da Escola Municipal de Artes e Oficios de Vigo. Desde entón, sigue unha trayectoria ascendente que os proxecta no panorama musical español e mesmo internacional. Teñen publicado varios traballos, o primeiro Mar de Vigo no ano 2004, no 2007 Trastempo, no 2010 Barlovento, ata o ano 2013 no que presentaron Danzas Brancas, unha homenaxe ao baile tradicional no que combinan a tradición da música oral coa innovación. Dentro de ser unha grande orquesta con unhas armonizacións máis ou menos complexas para diferentes tipos de instrumentos, non deixa de ter ese sabor de música tradicional, de música da terra, esa viveza e esa enerxía. Entonces, bueno, un experimento curioso, cando menos, e encima moi vivo, e que ten a súa raigame anterior, pero moi actual tamén. Na dirección do grupo está unha das grandes figuras da música tradicional galega, Rodrigo Romaní, o arpista por antonomasia de Galicia, que participou no revivir da nosa música dende os derradeiros anos do franquismo. Primeiro, a través da música protesta, que tivo en Voces Ceibes a súa mellor representación. Despois, participando na creación do Grupo Milladoiro, que xunto con outras agrupacións galegas reivindicou a posta en valor da música e da cultura tradicional. Romaní atópase agora totalmente mergullado neste proxecto que lle permite facer experimentacións ata do agora descoñecidas que sorprenden o público. Cando aparece un grupo de tanta xente en escena e se ven gaitas e zanfonas e cousas desas, pois o discurso musical que esperan escoitar non é o que se ofrece. Entón se quedan absolutamente sorprendidos de que todo eso se poda misturar con unha estética contemporánea, non? E que ao mesmo tempo faga que se están sentados nun auditorio teñan ganas de mover o pé e moverse e tal. E se están en un espacio aire libre, pois se contaxa, un non pode estar parado mirando Son de Seu en directo cando está ao aire libre.
realizado concertos por distintos países europeos, Francia, Italia, Irlanda, Portugal, Finlandia e tamén España, nos que provocan que o público sexa parte activa e celebre a recuperación do patrimonio musical e a súa integración na modernidade urbana. Son de Seu é, basicamente, movemento, pois centra a súa expresión na forza e na enerxía. A xente di que lles esperta as ganas de bailar. Mesmo así, e a pesar destas consideracións, en Galicia, agrupacións como Son de Seu son omitidas nos programas das festas populares. Unha omisión que, segundo Rodrigo Romaní, non está xustificada. Hai unha mudanza, pero non é unha mudanza natural nos gustos da xente. E digo que non é unha mudanza natural nin espontánea, creo que é unha mudanza forzada, xa que de algún xeito os grupos galegos foron desaparecendo das programacións. Me creo que hai algún componente social, político, económico que fai que este tipo de formacións vayan desaparecendo. A xente sinte dentro das súas propias festas a contratación dunha orquesta de música moderna, pop, rock ou de versións desa música como algo que ven dende antiquísimo, porque uns foron sustituindo exactamente os outros, pero iso tamén fixo que a música tradicional, a nosa música, fose desaparecendo. As festas populares deben ser un escenario para gozarmos dunha convivencia baseada nos sinais de identidade máis evidentes, a lingua galega e os seus símbolos. Deste xeito seremos máis nós e ofreceremos ao mundo a nosa orixinalidade como contribución á diversidade cultural. O gusto do público non é que haxa un 90% de programación dedicada ás orquestas, non é ese seguro. Novos tentativas de incluir nas grandes festas patronais algún apartado onde existe música tradicional e baile, vese que está latente e está vivo porque de repente rexurde e funciona perfectamente. Nas comisións se nota unha necesidade de éxito e unha especie de pensamento automático de que levando a certa orquesta nunca vas a quedar mal. E se aferran a esa historia e non progresamos, porque se ben eso é necesario, está ben, para nada é un labor creativo, e ao non ser un labor creativo, un labor que crea cultura, que impulsa a composición de pezas novas, que impulsa a actualización da tradición. É unha sociedade morta, é unha sociedade que non produce cultura por si mesma, que o único que fai é adaptar cousas de fora, é unha sociedade morta. As comisións de festas deben arriscar e incluir unha maior variedade de grupos na programación festeira, non só para o maior divertimento do público, senón tamén polo ben da cultura galega que precisa de continuar creando para perdurar no tempo. Porque cando a música se expresa na lingua propia, adquire unha forza máxica capaz de mobilizar esa parte máis íntima de todos nós, que son os sentimentos. Eu animo-vos a que vos arrisquedes e que vaiades polo menos facendo unha programación variada. É unha programación na cual se pode ter todo tipo de música, incluso concertos rock dentro, porque é o que demanda a nosa mocedade. A nosa mocedade demanda unha boa orquesta para ir a pasalo ben, tamén un bo concerto rock, e como non, que a presencia da música tradicional para poder disfrutar tamén do baile tradicional e aglutinar a toda esa xente que sobrevive e fai sobrevivir a nosa música. E ese toque de galeguización das festas sería un toque de reivindicación da dignidade de povo, non? De decir, bueno, pero que temos unha historia, que a mí é unha historia escrita en galego, temos a
un idioma herdeiro do máis brillante idioma europeo da Idade Media. Temos unha serie de cousas que non podemos permitirnos o luxo de tirar pola borda en un par de xeneracións, non? Que realmente sería moi difícil de xustificar ante a historia.